temos lugar, temos a data, simbiosiños, todo listo, todo perfecto. Ola, eu son Lorena, unha das integrantes de Simbiose, e como ves, teño moitas cousas na cabeza. Isto de pertencer a unha asociación dá moito chollo. Seguro que queres saber que fas aquí, pero primeiro, boas son as presentacións. Son educadora social especializada en xénero, envellecemento e sobre todo na retranca galega. Apaixoada do social, gústame máis dicir que non a un bo proxecto que a tortilla de miña nai. Son follower da participación cidadá e de todo aquilo que me faga descubrir cousas novas. Encántame viaxar, a aldea e o caldiño de toda a vida. Estas son eu. Agora que xa me coñeces un pouquiño, imos continuar, que teño que rematar canto antes. Avisaches a entidade? Vale, genial. Veño, un biquiño. Chao.